Ola a todos e a todas. Son David Rodríguez Rivada, o director artístico dos musicais do IES Taboada Chivite de Verín. Este ano a nosa proposta é 1000 estrelas, musical de musicais. Trátase dun popurri integrado por algúns dos números musicais máis sobranceiros de todos os tempos. Por exemplo, América, de West Side Story, ou One, de A Chorus Line. Monólogos e diálogos interpretados polo alumnado do grupo de teatro enlazarán os distintos números musicais. Velaquí os nosos actores e actrices. Faremos 4 funcións no mes de xuño, todas ás 8:30 da tarde. O mércores 12 e o xoves 13 no Salón de Actos do Instituto, o xoves 20 e o sábado 22 no Auditorio de Verín. Para acceder, tedes que conseguir a vosa entrada, que é de balde, pero imprescindible para poder vir. A teredes a partir do mércores 29 de maio na Secretaría do Instituto en horario de oficina. Esperamos vos. Son bonita, tan bonita, son fermosa e aguda e sagaz, a mesma agua que ningunha me poda igualar. Son moi guapa, tan guapa, impresiona a belidad que son tan linda que vou sementando admiración. Mira esa rapaza
espello, que será esa moza tan fina. Velo se ollar, vela súa pele, velo camiñar, vela ese son eu. Triunfante, exultante, cual e dicía, só quero bailar. Pois me amo, fermoso, velo rapaz. Coñeces a moza María, a nena máis tola de aí. O vela sabes de contado, que a rapaza está louca toliña de atar. Di que la topou o seu grande amor. La, la, non hai que lle crer, María toliou. Será que enfermou e que está febril. La, ou comeu demais ou doulle os cabris. Calade chama deixa chino, a María xa non te entino. Humilde, modesta, pulcra primo. La, mais non rexe ben o falar de amor. Miss América, fala, fala, que fale. Son bonita, tan bonita, que a cidade a súa chave me dá. Na miña honra, unha festa van a organizar. La. Son fermosa, son belida, son xeitos e son guapa a rabiar. Son tan linda, Miss América van a cesar. La. Mira esa rapaza do espello, Bello can, que será esa moza tan fina. que fina é. Velo se ollar,